Ben, bos días de novo. O xacemento do que vamos falar se localiza nunha área que significa pouco desde o punto de vista superficial, aproximadamente un 0,5% do territorio galego actual, pero que ten unha gran relevancia, como veremos agora, de abordar o coñecemento das ocupacións máis antigas no noroeste. Trátase da banda caliza, aparece marcada con esas liñas negras que se dispoñen en dirección basicamente norte-sur, que está integrado por dúas formacións, que son as chamadas calizas de Cándana e as calizas de Vegadeo. Estas foron obxecto. É curioso que, sendo unha queixa habitual da investigación paleolítica galega o feito da mala conservación do material orgánico, que aqueles lugares onde sabemos que se produce a fosilización en condicións normais non fosen obxecto dunha maior atención por parte dos investigadores. E, de feito, non hai unha intervención máis ou menos ordenada neste tipo de paisaxes calizas ata os anos 90, cando se intervén, e o corresponde coa foto, nunha cova que é a cova de Valdavara, desgraciadamente unha cova moi alterada polas actividades extractivas e que, ademais, a pesar de que deu resultados moi interesantes, non permitiu ter por diversas razóns que non veñen ao caso comentar agora, non tivo a continuidade necesaria. Entón, hai que agardar a existencia dun proxecto que comeza no ano 2006 para que se volva dunha maneira máis sistemática a revisar este tipo de ambientes calizos con intervencións como a da Cova de Valdavara, corresponde co número 2 que temos na fotografía. No caso concreto de Coveiros, se localiza dentro dunha formación particular, que son as calizas de Cándana, son unhas pizarras carbonatadas. Decir que fronte a outros lugares da Península Ibérica, aquí as formacións calizas son non só reducidas superficialmente, sino, ademais, con unhas bandas bastante estreitas, o cal non permite a existencia de cavidades comparables ás que se poden atopar, sin ir máis lonxe, en moitos lugares do norte da península. Decir que os xacementos ao aire libre, que son os que tradicionalmente foron intervidos no noroeste, plantexan un problema de conservación moi claro. As evidencias das que podemos tirar deles son fundamentalmente relacionadas coa industria lítica, coa tecnoloxía da súa elaboración e tamén datos de tipo xeolóxico. E mesmo, últimamente, nos fixemos uso deles, hai algunhas técnicas de datación, como pode ser a OSL, que se poden aplicar neste tipo de xacementos. Pero que duda cabe que os xacementos en cova son os que nos dan unha visión moito máis completa da vida destas xentes, con restos humanos, restos de animais paleontolóxicos, restos vegetais de diverso tipo, de carbóns carpolóxicos. Eu comprendo que isto é moi duro, sendo novo. Polo tanto, as posibilidades que ofrecen as covas desde o punto de vista do coñecemento, de achegar datos sobre as ocupacións paleolíticas, son moi superiores ás dos xacementos ao aire libre. A Coveiros se localiza nunha área na que xa comenzamos a ter un bon número de evidencias de todas maneiras que, sobre todo, ata hai moi poucos anos eran basicamente paleontolóxicas. No recadro que tedes á dereita
son xacementos que efectivamente teñen fornecido restos de fauna pleistocena e non tanto, digamos, restos arqueolóxicos. Pero no ámbito das intervencións que estábamos a facer na zona de Monforte de Lemos, eses puntos vermellos corresponden aos xacementos basicamente prospectados, en algún caso excavados no seo do proxecto que levamos a cabo dende o ano 2006. As covas, concretamente a cova de Valdavara e Covairos, se entenderon como unha maneira de complementar aquelas achegas, aquelas informacións que obtiveramos xa na zona da bacía de Monforte, e que, como decía antes, sendo xacementos ao aire libre, presentan unhas limitacións claras en canto á información, aos datos que se poden extraer deles. Decir que nos momentos máis fríos, Covairos non estaría cuberta, soterrada polo xeo, pero sí estaría afectada a zona polo que se denominan fenómenos periglaciares que conlevan episodios de erosión, de sedimentación que poden alterar significativamente o rexistro mesmo en zonas de cavidades. Aí a cor blanca se correspondería cos momentos máis fríos durante o Pleistoceno. A localización de Covairos, por outra banda, ten unhas características estratégicas interesantes porque, hai que decir que unha cousa tan importante para a historia de Galicia nos últimos anos como é o Xacobeo, o camiño francés, a Covairos se sitúa precisamente na zona, no sector do camiño Xacobeo que atravesa as montañas orientais. Decir que probablemente o camiño xacobeo paleolítico estaría nos momentos máis fríos presumiblemente cerrado por mor das condicións extraordinariamente frías e, sin embargo, probablemente se mantería aberto ese corredor que vemos a liña azul por debaixo que se corresponde co Val do Sil. É dicir tamén iso que aparece marcado no recadro da dereita, que entón Covairos se encontra situada de tal maneira que está nunha liña de entrada ou de saída, según como se quera mirar, entre Galicia e a Meseta e tamén preto da cabeceira do Navia. Por certo, do Navia nos van falar, pero en épocas bastante máis posteriores mañán, que nos comunica coa zona cantábrica cunha representación paleolítica ben coñecida e estudada dende hai moitos anos. Temos aquí dúas panorámicas precisamente da zona que fai de divisoria entre esas dúas cuncas do río Navia e a do Miño. A do Navia que nos levará cara, nos facilita a comunicación cara ao Cantábrico, e a cunca do Miño da que temos evidencias, sobre todo nos traballos que desenvolvimos en Monforte nos últimos anos, dunha ocupación abundante e, ademais, cubrindo un amplo espectro cronolóxico que vai dende a Cheulense ata o Paleolítico superior final ou, tal vez, o Mesolítico. A situación en concreto da Covairos, a uns 25 metros sobre un pequeno val, o val de Cancelo. Detrás, aí na foto grande, vedes aí unha canteira que supón un certo problema a longo prazo, unha canteira na que se explota a caliza. Dúas visións do val de Cancelo dende a propia cova, é unha visión lateral coa ladeira onde se sitúa dito xacemento. Aquí se intervira nos anos 90, pero por razóns de tipo paleontolóxico, en dous sectores do interior da cova, e se revelou Covairos como un dos xacementos máis importantes da Península Ibérica e mesmo da Europa Occidental polos restos dunha especie xa extinta de oso, de úrxido, que é o chamado oso das cavernas. Un oso dunhas proporcións bastante máis grandes que o supervivinte que anda pola cordillera cantábrica, o oso pardo. Sin embargo, contra o que se pensaba, ás veces aparecen nas reconstruccións, parece que era un animal basicamente amable, que herbívoro,
Imagino que de todas maneiras se oporía violentamente ao eventual desahucio por parte dos humanos das covas que adoitaba ocupar. Pero, bueno, trátase un animal, a pesar das súas proporcións, do seu tamaño, basicamente herbívoro, non? E sobre este se fixeron toda unha serie de estudios. E hai que decir que ao fío desas noticias que proporcionaran as intervencións paleontolóxicas se fixo no ano 93 no marco dun proxecto de intervención territorial que o de Valdosarri e Valdomao, baixo a dirección de Antón Rodríguez Casal, se fixo unha pequena sondaxe na entrada da cova, dun metro cuadrado, e que suxeriu, apuntou a existencia de restos tanto do Paleolítico superior inicial como eventualmente do Paleolítico medio. De todas maneiras, pasaron os anos e só a partir do ano 2008 se volveu intervir aí. E é cando comeza a historia da nosa presencia neste xacemento. Un xacemento aberto en dirección nor-noroeste, non ten unha insolación excesiva, a súa orientación non é precisamente perfecta, pero, o comentábamos Arturo Maiseu, é o que hai. Non hai covas mellor orientadas nesta zona de Val. Dentro das posibilidades, esta é a mellor. Decidiu intervir na zona de entrada por razóns de luz, de iluminación, de insolación, ainda que, como xa acabo de comentar, é limitada, nunha altura aproximada de pouco máis de 2 metros, isto é inconvinte para a xente que pasamos do 1,90 m, especialmente cando se quere meterse cara ás galerías interiores, que algúns sufrimos particularmente con este tipo de actividades. Se fixeron, nun principio, se fixeron no ano 2008 dúas catas, unha a carón da cata previamente feita no ano 93 e outra no talude, un talude bastante escarpado, para comparar as secuencias estratigráficas respectivas. Decir que tamén se fixe un estudo mediante xeorradar que suxire que o depósito existente pode rondar aproximadamente os 3,5 metros de profundidade, o que non quere decir, evidentemente, que todo el sexa ou que, digamos, este acompañado de presencia antrópica, pero apunta que é un xacemento que pode dar bastantes sorpresas, bastantes datos a maiores dos que xa ten proporcionado. Dúas vistas máis desa intervención inicial. A cata que é a que se localiza xunto á cata previa que fora realizada no ano 93, e a cata B na parte xa que está na parte exterior, pasada máis alá da viseira actual da cova. Nos anos 2009 e 2010, a vista dos resultados obtidos, se decidiu ampliar para poder entender un pouco mellor os niveis e os materiais que estaban a sair neste sector. Ben, basicamente as aportacións de Coveiros son tres, a existencia dunha secuencia de ocupacións paleolíticas que abrangue aproximadamente os últimos 120.000 anos. Se trata do primeiro xacemento en cova con ocupacións de neandertais na zona do noroeste, e tamén é o único xacemento do noroeste situado nese interesante período que actúa de encrucillada entre o Paleolítico medio e o Paleolítico superior. E a partir de agora, creo que me ativen bastante ben ao tempo, o meu colega Arturo Lombera, que é de verdade especialista en paleolítico, é o que nos vai dar en detalle pois os aspectos máis relevantes das intervencións que levamos facendo entre os anos 2008 e 2011. Vale. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a posibilidade de estar aquí neste foro e poder presentar os datos que acadamos nas intervencións de Eirós.
O que vou facer é, máis que describir un pouco os niveis, os materiais que aparecen, a secuencia e máis, é un pouco centrarnos o discurso nestes tres aspectos. Que aporta Cobairoso o coñecemento do Paleolítico do Noreste Peninsular? Non? Cales son os seus aportacións máis importantes? Entón, en primeiro lugar, está unha longa secuencia, bueno, longa. Por agora levamos excavados 1,20 metro, 1,30 metro con respecto á superficie do solo actual. Como comentou Ramón, fixemos sondaxes con Seorradar que indica que o recheo da cova no sector da entrada pode acadar os 3,40 metros. É dicir, aínda quedanos 2 metros por excavar. Neste 1,20 metro levamos ata a data identificados 6 niveis de ocupacións paleolíticas. Logo tamén temos ocupacións encadradas dentro da prehistoria recente, no mundo campaniforme, e tamén ocupacións da cova durante a época medieval, durante o século IX e X, onde foron realizados varios silos, que son estos que se observan aquí na pantalla, de almacenaxe de cereal, de trigo, tamén de liño. Entón, o que indica o potencial deste xacemento é que neste 1,20 metro temos ocupacións adscritas ao Paleolítico Superior, o Gravetiense, o nivel 1, datado en 26.000 anos, o Oriñaciense, a primeira evidencia do Homo sapiens no noroeste, na península, que é o nivel 2, o Paleolítico Medio, xa relacionado co Homo neandertal, o nivel 3 e o nivel 4, que non está neste gráfico, o Paleolítico Superior Final, no Madaliniense, datado fai 12.000 anos, e logo temos un nivel, o nivel C, que veremos agora que é un pouco complicado, porque máis semella un contexto remesido dentro do talude, porque a lía pendente, como veremos agora, fai que todas as ocupacións se acuñen os materiais, e neste nivel atopamos materiais que poden ser adscritos ao Paleolítico Medio, de fai 90.000, 18.000 anos, pero tamén a carón de materiais máis recentes da secuencia, como pode ser o 2 ou 1. Isto vemos aquí nas proxeccións. Este sería a cata A, onde estamos a excavar no sector da entrada. As ocupacións do Paleolítico Medio serían estas en verde, o nivel 3 e o nivel 4, o Auriñaciense sería esta ocupación, e logo aquí comeza o talude, e vemos como o material, ou a superficie, ten unha maior pendente, e aquí o nivel C sería o resultado de misturar os niveis do Paleolítico Medio cos niveis do Paleolítico Superior Final. Entón, é un nivel que está remesido e que non aporta grande información. Para coñecer non só cantas ocupacións hai, senón tamén que antiguidade ten e como se relaciona no tempo, levamos feitas máis de 13 datacións ata data, entre carbono 14 e OSL. En carbono 14 temos as datacións do Paleolítico Superior Final, do Madaliniense final, casi nos comezos do Aciliense, e o Gravetiense, que é o nivel 1, que é moi importante porque ata a data, no período que coñecemos como pleniglacial, que é o máximo avance da última glaciación do Gun en Galiza, non había constancia de ocupacións comprendidas dentro deste período. É o momento en que os glaciais acadan a súa maior extensión, as condicións climáticas son moi rigurosas, moito máis frías, e non había ningún tipo de evidencia de poboacións no noroeste. Non sabíamos se ben respondía a que por esas condicións non estivo o interior de Galicia, sobre todo, non estivo poblado, e as poboacións, as comunidades refuxiábanse máis preto da costa, a cotas máis baixas, en torno aos 100, 150 metros sobre o nivel do mar, ou se correspondía, como dixo Ramón ao principio, a falta de investigacións arqueolóxicas que non atoparan ese contexto. Entón, este nivel indícanos que fai 26.000 anos, cando comeza a última gran glaciación, había comunidades deambulando polo noroeste. É posible que atopemos máis xacementos correspondentes con este período. O nivel 2 son os materiais en vermello, que vemos aquí como acuñan, e ten unha datación de 32.000 anos, que é moi importante porque é o período no que chega a nova especie, o Homo sapiens, a Europa, a Península Ibérica, é a primeira evidencia que temos da nosa especie aquí en Galicia, no noroeste, xunto ca Cova da Valiña. E logo temos os niveis do Paleolítico
medio, que son moito máis antigos. Xa pasamos dos 30.000 aos 84.000 anos e o nivel 4 con 118.000 anos, que é o que se coñece xa o inicio do Pleistoceno superior, marcados nun momento climático máis temperado. Esta é a secuencia estratigráfica, a foto, onde vemos as sucesións dos niveis e as datacións que hai, temos xa feitas por carbono 14 ou OSL, e o que vemos é un salto moi grande entre o nivel 2, que ten 30.000 anos, e o nivel 3 de 84.000 anos. Que é o que pasa? Que é o que pasa ali? Esta liña continua vermella marca un límite erosivo, é dicir, que ten forma de canle, que indica que en un período determinado, debido ás condicións climáticas máis rigurosas, seguramente pola súa situación preto das zonas montañosas e dos glaciais, que fai que a cova sexa a incidencia dos fenómenos periglaciais sexa máis directo sobre o recheo da cova e produza efectos, fenómenos erosivos. Entón, pode ser que fai 60, 70.000 anos Covairós estaba aberta, seguramente estaba ou ben habitada ou ben ocupada por animais, pero unha crise fai 40 ou 50.000 anos, fai máis de 31.000 anos, o que fai é erosionar todos eses niveis e borrar eses rasgos, esas pegadas que quedaban ali e que posiblemente podamos atopar noutros lugares da cova. Por eso tamén este ano ampliamos a superficie de excavación. Entón, a secuencia de Covairós é importante porque o que mostra é unha secuencia do Pleistoceno superior, que é o período coñecido dende fai 120.000 anos, que abrangue a última gran glaciación, o GUM, e que remata no Holoceno, que é o período actual, onde a temperatura volve a subir e a cadar os niveis no que estamos vivindo na actualidade, períodos temperados. Temos ocupacións do Paleolítico Medio no estadio isotópico 5, onde as condicións climáticas eran máis ou menos semellantes ás actuais. Logo, esas ocupacións do Paleolítico Superior inicial, no estadio 3, onde as fluctuacións climáticas eran máis marcadas, aínda que alternando períodos máis temperados e períodos máis fríos. A ocupación do nivel 1, xusto nos comezos desta última gran glaciación, e, posteriormente, a ocupación do nivel B, xusto no momento no tardiglaciar, cando esta gran glaciación comeza a retroceder, volven as condicións climáticas a mellorar e os grupos humanos volven a ocupar territorios en cotas máis altas. Este gran valeiro que temos aquí nos o atribuímos ao Gendris 4. Que é o Gendris 4? É un evento erosivo que se ten identificado en gran parte da Península Ibérica do Cantábrico, en varias covas, que é o que comentábamos antes. Un período de recrudecemento climático produce unha crisis erosiva que vacía ou baleira os sedimentos que ata ese momento estaban na cova e que foi producido fai 40.000 anos. Aínda temos que estudiar máis e poder, con máis datacións e facer estudios xeolóxicos sedimentolóxicos máis detenidos para poder confirmar esta hipótesis, pero é un contexto bastante común nas covas do Cantábrico. Entón, a importancia que ten Eirós é que dende un mesmo xacemento, en un mesmo territorio, podemos estudar a evolución do poboamento paleolítico de fai 100.000 anos, dende evidencias que había só en xacementos illados no noroeste, pois no Vaso Miño, no cauce na cunca do Miño, nas serras orientais, e que eran xacementos que teñen unha única ocupación e que son instantáneas dun único momento de ocupación. E non podemos, para poder acadar a comprensión diacrónica e a evolución dese poboamento, desas comunidades, temos que ir saltando de referente en referente no territorio. E ás veces temos que afrontarnos con condicionantes, pois comparar ocupacións nuns territorios cusas condicións eran moi distintas. E moitas veces as respostas desas comunidades a eses condicionantes poden variar e poden implicar centras condicionamientos que para nós é difícil logo a nivel arqueolóxico poder explicalos. Son cambios a niveis culturais ou cambios a niveis funcionais condicionados por ese cambio de entorno.
Outra das consecuencias máis importantes é que, como Cobairos atópase nun sistema calizo, preservase a materia orgánica e encontramos os restos dos animais que ali vivían, cousa que nos xacementos ao aire libre en Galiza non podemos debido á cedade do solo. Neste senso, en Cobairos atopamos restos de especies que agora están extintas, como pode ser o oso das cavernas, que é o animal que usaba a cavidade, o interior da cavidade para a hibernación, pero tamén vivía na entrada cando as crías neonatas durante os cuidados os primeiros meses de cuidado. Logo temos tamén restos de especies extintas como o rinoceronte lanudo, o colodonta, que é especies de clima máis frío, máis relacionado cos períodos glaciais. Ou outras especies tipos uros ou bóvidos que hoxe en día non existe. Por outra banda, atopamos restos de especies como équidos, cérvidos, rebecos ou cabras pirinaicas que hoxe en día non viven no noroeste ou non se atopan aquí. É dicir, podemos estudiar a evolución da fauna que vivía no noroeste, en que condicións, cando mudan as condicións climáticas e desaparecen estas especies. E, por outra banda, tamén aportan información sobre os biotopos que existían no entorno. Temos animais de espazos abertos, como poden ser os équidos, bóvidos, pero tamén animais propios de zonas montañosas, como é a cabra e o rebeco. Por outra banda, o estudio dos carbóns danos información sobre os cambios da flora. Neste senso, ata agora, os traballos que estamos a realizar en base aos carbóns que recuperamos na cova, estános a dicir que o paisaxe no Paleolítico Medio era moi diferente ao actual, aínda que as condicións climáticas, as temperaturas e as humidades debían ser semellantes, o paisaxe estaba dominado polo pino, por exemplo. Tamén un contexto moi común nos xacementos do Paleolítico Medio peninsular. Logo, no nivel 1, o pino vai cedendo espacio a outras especies, como pode ser o ace e o abedul. E logo, nos niveis xa do Paleolítico Superior final temos moi escasas mostras de carbóns, hai abedul, pero non son representativas para poder hacer un estudo de carácter paleoambiental da zona. E logo tamén ter en conta que nas covas se ven a materia orgánica consérvase moi ben, o polen non, pasa o caso contrario. Non temos granos de polen que o que dá a fotografía máis precisa sobre a paisaxe que hai ali. Nos temos os carbóns, e os carbóns son introducidos polos humanos na cova. Hai unha selección da madeira que introducen. Entón, atopamos moito pino, pero non porque o mellor non era a especie a máis abundante, algo de betula e demais. Esas porcentaxes non refrixen os porcentaxes reais desa flora, senón a selección antrópica ou a selección dos humanos que de cara a facer fogares ou outras ferramentas. Combinando os dous tipos de información, podemos reconstruir a evolución da paisaxe, saber que biotopos explotaban esas comunidades e en que momentos había os bosques estendíanse sobre os vales da cunca do Miño ou nos momentos máis fríos onde esos bosques vanse retirando e as pradeiras e as condicións máis frías tipo estepa dominan a paisaxe. Por outra banda, o Cobairos, a importancia que ten é que os niveis do Paleolítico Medio son os únicos que atopamos en cova e os que dan moita información sobre un período que en Galicia particularmente non se coñecía moito. Temos xacementos adscritos ao Paleolítico Medio na zona do Baixo Miño, na zona de Ourense, na zona de Monforte, xacementos ao aire libre, onde só recuperamos as ferramentas líticas, as ferramentas que fabricaban, pero pouco podemos saber sobre as condicións de vida e os modos de vida destas comunidades, que cazaban, como se movían polo territorio, cousas así. E aquí é a gran ventaxa que atopamos en Eirós. Aquí atopamos os restos desas ferramentas que fabricaban, en seixos e cuarcitas locais que recollían nos cursos dos ríos próximos, do río Oribio, e mesmo os pés da cova hai un regato onde hai numerosos cantos de seixo.
asociados a esos restos de fauna que cazaban, que consumían, e fauna tamén que usaba a cova como cubil e que vivía ali como caso tamén dos osos. Non? Entón, hai misturanza dos usos da cova. Estas comunidades non eran comunidades de cazadores-recolectores que se movían polo territorio con unha estacionalidade. Entón, as covas podían ser usadas tanto polos animais como cubís, polos carnívoros, temos pantera parda identificada ali, lince, ou tamén como seira polos osos das cavernas ou o propio oso pardo. Non? Aquí temos máis exemplos, pois un molar de équido do nivel 4, a falanxe dun oso, e como están asociados esas ferramentas a eses restos faunísticos e os carbóns, que son os que están aquí envoltos en papel albal. Non? Entón, aí temos os restos das ocupaciones, os restos das ferramentas que fabricaban, das ferramentas que usaron, para actividades de escarnado, fabricar outras vestimentas, outras ferramentas noutros materiais, e os restos dos animais que cazaban coas marcas de corte propias desas ferramentas. En canto a tecnoloxía lítica, temos unha grande cantidad de material, sobre todo en seiso e en cuarcita, pero destaca as cadeas operativas, é dicir, as cadeas operativas propios do Paleolítico Medio, é dicir, a fabricación de ferramentas mediante métodos que lles permitían obter lascas con gumes, con morfoloxías xa predeterminadas e estandarizadas. É o que coñecemos como método Levallois. Neste senso, o que facían era, a partir dun canto de río, como vemos aí en cuarcita, o tallaban e lle daban unha morfoloxía inicial ao canto de tal maneira que logo, dando un golpe final, que é a grande extracción que vemos ali, poderían sacar unha lasca que sería casi tan longa como o núcleo, cun bo gume perimetral de forma ovalada, e co gume que era o que eles buscaban, un gume para poder cortar, raspar, obter maior gume por materia prima e todas lascas máis ou menos unha morfoloxía concreta. Non só lascas Levallois de morfoloxía oval, senón tamén o caso máis de predeterminación máis claro é a obtención de puntas que podían ser usadas como proxectís, as puntas Levallois que vemos ali en cuarcita. Outra cousa a destacar é que non todo o material que eles poden acadar nos ríos, os tipos de cuarcita que hai, os do seiso, teñen a calidade suficiente para poder tallar e dar as morfoloxías concretas a estes cantos. Para iso teñían que coller os cantos daquela materia prima de grao fino, moi homoxénea, que lle respondera moi ben para a talla e que evitara a presenza de planos de fracturación que poidera provocar accidentes de talla e provocar accidentes que lle impediran obter estas puntas, por exemplo. Entón, se vemos aquí, utilizan unha cuarcita de grano moi fino, moi especial, moi localizada, e que van buscar ese proceso aos ríos e seleccionalas exprocesamente para realizar este tipo de ferramentas. Pero este ano atopamos un núcleo en seiso e unha lasca, unha punta, que responde ás mesmas morfoloxías que atopamos nas cuarcitas, pero en seiso. O seiso é un material para tallar moitísimo máis difícil. Ten numerosos planos, a súa fractura non ten que tan isótropa como o que é a cuarcita, e o feito de que tallen estas lascas con morfoloxías xa predeterminadas indican unha grande pericia, un gran coñecemento da materia prima, unha gran pericia técnica destas comunidades. O Levallois feito en seiso é moi escaso en Europa, poucos xacementos hai, e, sobre todo, polo requerimento da calidade de materia prima. E estes saben recoñecer cando un bo canto de seiso ten a calidade suficiente como para poder aplicala, e logo saben poder aplicala, porque tallar non é doado, semella fácil romper un bloque, sacar lascas, pero hai que ter uns certos coñecementos técnicos mínimos para poder sacar unha lasca, unha simple lasca. E para poder sacar lascas xa con formas apuntadas e demais, os coñecementos son moito maiores e a dificultade é moito maior. Estas evidencias non só nos din de que tipo de ferramenta fabricaban e como as fabricaban, senón tamén teñen evidencias indirectas, como son as marcas de uso nos gumes que eles usaban. Entón, estudando o tipo de marcas de uso, podemos saber para que foi fabricada esa ferramenta.
Xa sabemos como a fabricaron, pois para qué. As marcas de uso varían dependendo do material que se traballa, se son materiais duros, materiais brandos. Os estudios que realizamos nos materiais do nivel 3 de Covairós, publicados recentemente, indícanos que ali esas ferramentas foron usadas tanto para as puntas como elementos de proxectil, para a caza de animais. Algúnas delas para descarnar os animais, para o ter, unha vez cazado, descarnalo e despedesalo. E, de feito, cando esas pedras son usadas nos animais, deixan unhas marcas, que son as marcas de corte que vemos neste caso, sobre, aquí, nesta costela, sobre os osos, que tamén, estudiando a fauna, a tafonomía, indícanos que actividades realizaron con eses osos. E tamén vemos como unha delas é retirar a pel dos animais. Outra das evidencias que temos é o traballo de peles secas, é dicir, ali fabricaban vestimentas ou usaban esas peles para, xa sexa para vestimentas ou para facer estruturas da cova, protegerse de ventos e demais. O procesado desas materias que non fosilizan, pero cusas evidencias indirectas quedan reflexadas tanto nos obxectos líticos como nos propios osos deses animais. E outra das evidencias máis importantes é a aparición dun fogar no nivel 4, un fogar que nun nivel que ten 118.000 anos e que deste xeito convírtese nun dos fogares máis antigos da Península Ibérica. O lume é usado desde momentos moi antigos, pero de unha forma xeral dende fai 300.000, 350.000 anos. É moi importante porque non só proporciona luz e calor, senón que tamén permite procesar os alimentos, evitando tamén tóxicos, elementos tóxicos, ademais dos alimentos, fabricar outras herramientas, traballar outros materiais, como pode ser as madeiras, e tamén fabricar tipos de colas encolados para poder facer puntas de frecha noutros casos. Pero tamén é moi importante a nivel social. O lume é a lareira que temos todos na casa onde acapara a atención toda a socialización do grupo a carón del a través desa socialización da agrupación, as ideas vanse intercambiando entre os individuos e tamén prodúcese un incremento exponencial a nivel de complexidade de comportamentos cando aparece o lume, é a importancia que ten. E tamén artella o uso do espacio dentro da cavidade. Entón, é moi importante e significativa a presenza destes elementos onde vemos como a industria e os osos, os restos osos, aparecen agrupados en torno a él. Vistos na planta, vemos os restos de carbón, os restos queimados, como agrúpanse en torno a este foco, restos dos osos dos animais que consumen, que presentan alteracións térmicas, tamén os líticos presentan alteracións térmicas. Aínda está en proceso de excavación, hai que facer analíticas para asegurarlo ben o 100%, todo ten moi boa pinta, e o importante é a antiguidade que ten, que sería un dos fogares máis antigos da Península Ibérica. Temos que traballar nel neste ano, facendo analíticas de mostras de paleomagnetismo, fitólitos e todos os estudos, pero é moi importante de cara a comprender as ocupacións que hubo en Covairós. E, de feito, de cara logo, cando ampliemos a superficie e cheguemos a escavar a este nivel, ver como artella o comportamento e a ocupación dos neandertais na cova de Eirós. O fin último do noso traballo é isto, recuperar os materiais e, a través das evidencias tecnolóxicas, das evidencias traciolóxicas, comprender como vivían estes homínidos, o neandertalensis, e podemos saber, gracias ás marcas de uso ou estudo da fauna, que ali fabricaban ferramentas en madeira, posiblemente lanzas, algunhas delas iban, algunhas das puntas que fabricaban para proxectís iban lanzadas delas, tamén traballaban a pel, descarnaban e consumían os animais. Gracias a todas este tipo de evidencias arqueolóxicas que podemos recoller, podemos reconstruir os modos de vida. É aquí onde Eirós acada o seu derradeiro punto importante, porque
O noso objetivo é reconstruir os modos de vida, as ocupacións por cada nivel. Se temos, aquí en Eirós temos ocupacións de 2 especies de homínidos diferentes, o Homo neanderthalensis e o Homo sapiens, a chegada dos primeiros humanos modernos que somos 2. Este ocurre o temos presente no nivel 2. É un nivel que non ten gran densidade material, como o nivel do Paleolítico Medio, onde atopamos ferramentas líticas realizadas principalmente en seiso, e algunhas delas de forma laminar, cunha tecnoloxía moi diferente a Levallois que vimos antes, a propia do Paleolítico Medio, propia a talla laminar e propia do Paleolítico Superior dos Homo sapiens. Estas ocupacións semellan ser máis esporádicas, máis de curta duración, relacionada tamén con restos de animais como pode ser rebeco e corzo, como son esas mandíbulas que vemos aí, nun tempo no que tamén os osos das cavernas usaban a caverna para hibernar, son estos os restos que atopamos aquí. E o conxunto non é moi diagnóstico, é dicir, a industria lítica non é tan claramente paleolítico superior como pode ser noutros casos da cornisa cantábrica, pero a aparición deste elemento laminar en cristal de rocha marca unha diferencia importante con respecto aos niveis do Paleolítico Medio, unha diferencia tecnolóxica e logo tamén vemos como económica a nivel de abastecemento de materias primas, como veremos. Este é un período interesante porque é o período de transición entre o Paleolítico Medio e o Paleolítico Superior en Europa, o período de transición de chegada dos Homo sapiens que van suplantando os Homos neandertais. No noroeste temos 2 xacementos, a Cova da Valiña e este nivel 2 de Covairós, comprendidos neste momento de transición. Como dicía, chega unha nova especie, desaparece a outra, 2 especies diferentes, a nivel fisionómico, a nivel cultural e a nivel social. Como participa o noroeste dentro desta nova chegada? Bueno, no 90 falábase da teoría da fronteira do Ebro, onde os primeiros sapiens chegan ao Cantábrico, no norte de Cataluña, fai 40.000 anos, 38.000 anos, e prodúcese os neandertais quedan no resto da Península Ibérica ata fai 30.000, 29.000 anos. Os últimos derradeiros neandertais da Península Ibérica están en Gibraltar, en Goran's Cave. Ese modelo plantexado fai xa moito tempo, agora foi moi cuestionado e agora as novas evidencias, novas datacións están a matizalo e están a ver que non é tan que ten unhas implicacións maiores ou están a perfeccionar, é dicir, a retomalo. Neste senso, as chegadas dos primeiros sapiens á Península Ibérica prodúcese fai 38.000 anos ao mundo cantábrico. Pero atopamos restos de neandertais fai 30.000, 32.000 anos no resto da Península Ibérica. Nos atopámonos nese extremo, onde xusto na fronteira. Que somos? Son os últimos que temos aí na Valiña, por exemplo, últimos neandertais, primeiros sapiens. A evidencia da talla laminar e do cristal de roca indica que este nivel de 32.000 anos correspóndese con esa primeira oleada de Homo sapiens a chegada da península e que o Cantábrico sirve como vía de penetración cara ao noroeste. Xa entrando dende o Val do Navia, que sabimos que é o val que está contiguo a Covairós, ou ben polo norte de Ribadeo, baixando cara ao sur, onde atopamos a Cova da Valiña. Aquí, o Paleolítico Superior, o Homo sapiens, ten unha nova tecnoloxía. Xa non fabrica lascas ovaladas, estandarizadas, senón que fabrica o que se coñecen como láminas, que son lascas o dobre de longas que de anchas e que permite obter moito maior filo ou gume por peza que o que se obtiña co método anterior. E aquí vemos un exemplo de a productividade por canto. A través dun canto, sacando sempre estas láminas de forma xa estandarizada, permite obter moitísimo máis fío. Abandonamos as grandes lascas, vedes os formatos, 3, 5, 6 centímetros, as puntas, e agora céntranse na produción destas láminas. Láminas, neste caso,
moito máis pequenas, se vedes a escala teñen 2, 1 centímetro, 2 ou 3 como moito, é que esta tecnoloxía é moitísimo máis exixente a nivel tecnolóxico e a nivel de materia prima. E vemos xa como non usa cuarcita de grao fino, senón que comezan a explotar os prismas de cristal de rocha, que ata data no noroeste non se habían explotado. Aquí vemos un núcleo e as laminiñas, elementos de dorso que se sacan deses núcleos. E aquí vemos unha delas en sílex, que é a primeira evidencia deste tipo de materia prima que atopamos en Eirós. É unha materia prima que no noroeste non é común, de feito os afloramentos de sílex son contados e moi escasos, e que comeza a aparecer no rexistro arqueolóxico sobre todo nos momentos avanzados do Paleolítico Superior, co Homo sapiens, o que marca tamén unha gran diferencia aí de comportamento. Isto vese reflexido na secuencia de Eirós. Vemos como no nivel 3 Paleolítico Medio o que domina o conxunto é o seixo e os cuarzos que van a procurar nos ríos e nos cursos cercanos, pero xa no nivel 2, no Paleolítico Superior inicial, comeza a aparecer o cristal de rocha e o sílex aparece tamén no nivel 1 e o nivel B, no Paleolítico Superior avanzado. Aparecen estas dúas materias primas dentro dos recursos económicos destas sociedades, marcando unha diferencia cos niveis inferiores. Que é o que implica? Implica que esta nova tecnoloxía que teñen, que a tecnoloxía laminar, demanda unha materia prima de maior calidade. No noroeste abundan os cuarzos e as cuarcitas, pero ás veces non teñen a calidade suficiente como para poder aplicar esta tecnoloxía. Eles o que fan é invertir máis tempo e enerxía na procura de materiais de boa calidade. Por unha banda, utilizan soportes que antes non se usaban, que son os prismas de cristal de rocha, que tallan moi ben e que producen láminas de pequeno tamaño. E por outra, van a procura de sílex, que é o material que mellor se talla. E, neste caso, os afloramentos máis próximos deste material os atopamos nas calizas de Vegadeo, na zona de Becerreá, a 10-12 kilómetros ao noreste de Covairós. Indícanos que fan partidas para coñecer o territorio moito máis, o exploran e buscan os recursos líticos de maneira gastando máis enerxía e tempo, máis concienzuda, e cando atopan, traen eses elementos e os transportan durante longas distancias. Isto é moi normal no Paleolítico Superior, incluso para momentos madrenienses tense constatado a presencia de sílex do sur francés na Cova das Caldas, que está ao sur da actual cidade de Oviedo. Hai mobilidades de ata 500, 600 kilómetros de distancia destas materias primas, porque son de moi boa calidade, porque son moi demandadas por estas comunidades, por eso se moven tanto e por eso invirten tanto tempo e enerxía en buscala. Como sabemos que veñen de aquí? Pois fixemos analíticas, este tipo de sílex, estes son dous exemplos de Covairós, este de Valdavara. Nas analíticas reflexan a presenza de un 2% de calcita. Tamén vendo as láminas delgadas, vese as calcitas, que son propios daqueles sílex que se forman dentro de formacións calizas. E son as formacións que atopamos aquí en Valdavara. En Valdavara, por exemplo, na Cova de Valdavara, nos niveis madrenienses, o sílex é a materia prima predominante, é o que máis utilizan. O 80% dos materiais están feitos neste sílex, que neste caso é un sílex, unha materia prima local. Pero outra das evidencias que atopamos nos niveis do Paleolítico Superior é a industria ósea. É dicir, os animais os cazaban, os consumían, pero non só tiñan unha funcionalidade alimenticia, senón que tamén proporcionaban materias primas para fabricar outro tipo de ferramentas. En este caso, o que atopamos en Eirós foi unha zagalla, unha punta da zagalla, usada como punta de proxetil, decorada, realizada sobre oso, aínda ten os buracos alimenticios do oso en algunhas dos laterais, e unha agulla realizada tamén en oso. A agulla apareceu nun dos tobos, nun contexto remesido, pero o estado de fosilización do seto e logo a comparación con outros acementos, como pode ser nas Caldas,
Atopamos agullas tamén con esta cabeza triangular, aínda que o ollo da agulla normalmente soe ser circular, este máis oval, pero que podría corresponderse con estes niveis do Paleolítico do mandareniense, non? De fai 12.000 anos. O problema é que, ao toparse nun tobo, non podemos ascribilo 100%, teríamos que datar esta agulla para poder coñecer con exactitude a antiguidade que ten. E, por outra banda, atopamos elementos de adorno. E outra diferencia con respecto aos neandertais do nivel 3, o que é a presenza de elementos de adornos e de arte moble, as decoracións que presentan a zagalla, indicanos unha preocupación estética ou simbólica que non vemos nas comunidades do Paleolítico Medio e que non é común dentro dos neandertais, pero que sí é moi común, está moi arraigado no modo de vida dos sapiens. Aquí apareceu un colgante dun raposo perforado no nivel garbetiense, 26.000, e este ano recuperamos esta zagalla cun zigzag nas dúas caras. Aquí na cara inferior está peor conservado, realizado con incisións dun material lítico, e cursos paralelos máis próximos atopamos nos niveis de Altamira, mandarenienses, e tamén na cova do Pendo, no Cantábrico. Estes elementos, o colgante en canino de raposo e a zagalla, únense os dous elementos de arte moble que tiñamos ata agora, ou de arte paleolítico que tiñamos ata agora no noroeste peninsular. Por unha banda, o colgante pétreo de Fervedes II, un xacemento do mandareniense inferior medio, realizado nunha pedra cuarcítica con incisións longitudinais e laterais, que tamén teñen os paralelos máis semellantes na zona do Cantábrico, na zona de Asturias tamén, Cova da Paloma, en covas no País Vasco. E logo atopamos os dentalium de Valdavara. Os dentalium son cunchas dun molusco mariño, de orixe mariña. Valdavara está en Becerreá, a 60 km da costa, que indican que ven esas conchas que non teñen unha finalidade alimenticia, son tubos de 3 centímetros de longitude e un diámetro de medio centímetro, e que son usados para facer colares como fan os nenos cos macarróns nas escolas. Pois é o mesmo. O importante destes dentaliums fálanos da esfera estética e simbólica, pero tamén fálanos do contacto de comunidades do Paleolítico Superior en Becerreá con ou ben comunidades que están na zona do Cantábrico, na zona da costa, ou ben a mobilidade estacional destas comunidades que, como se ten documentado en outros sitios, durante o inverno van cara a costa e no verao, ou aproveitando certos recursos, volven cara ás montañas para a caza e demais. Entón, falanos da mobilidade destas comunidades. E a maior implicación que ten isto para nós é que se temos comunidades do Paleolítico Superior que noutros lugares da península tamén tiñan arte moble, tiñan unha preocupación estética e simbólica importante, e tamén tiñan o que é a arte parietal. Neste senso, o noroeste é un baleiro, como vemos aí. Temos a arte parietal do mundo cantábrico, onde os xacementos máis próximos están na conca do río Nalón, Colalluera, As Caldas, é moi coñecida a tradición tanto de pinturas como grabados rupestres en cova, e logo tamén na cunca do Douro temos os xacementos ao aire libre da zona de Siga Verde, e no Portugal temos o Foscoa, os grabados no río Foscoa, e tamén están a aparecer, que están a traballar agora ali, nun afluente do Douro cara ao norte, o Sabor, onde están a aparecer tamén paneis grabados, algúns deles situados no tramo medio alto do Sabor, a 40 kilómetros da fronteira actual con Galiza. Eso indícanos que é moi probable, tendo en conta a mobilidade destas comunidades, que en Galiza topemos arte. Tanto o aire libre, pero temos aí o problema da preservación, porque o Galicia ten a maior sustrato é granítico, e o granito altérase moi facilmente. Todo o que estivera grabado ou pintado en granito
pode desaparecer, salvo en contextos excepcionais onde a preservación é moi boa, ou tamén poden aparecer en esquistos, zonas esquistosas, onde habría que buscar. E a falla de investigación na procura de arte, eu penso, ou pensamos, que é a que explica a ausencia de arte no noroeste. Pero, por outra banda, están as covas. E se estas comunidades, nas covas onde habitaban, pintaban no interior e gravaban no interior, é moi probable, e temos ocupacións en covas en Galicia, xa sea Valdavara, Eirós ou por Paivaliña, é moi probable que estas covas tamén foran pintadas e decoradas. É o que temos que procurar, tanto en Eirós, porque temos xente que sabía pintar, que sabía gravar, vivindo ali, pois por que non entra, e por que non pinta, e por que non grava. É o que temos que buscar, así como noutras covas. E así lograr encher outro dos grandes valeiros do Paleolítico en Galicia, que é a presencia de arte. Esa, para rematar, resumir un pouco as aportacións que ten Covairos conforme ao Paleolítico do noroeste peninsular. A ventaxa de que temos unha longa secuencia con varias ocupacións e non só un xacemento cunha única ocupación. Un xacemento que a nivel de Paleolítico Medio está un período tradicionalmente pouco coñecido para Galiza, pois está a dar moitísima información sobre os modos de vida dos neandertais. Tamén a presencia de fogares, de lume. E logo, o máis importante é que permite comparar os modos de vida de dous especies de homínidos diferentes. Covas como Covairos na Península Ibérica hai 20, onde temos evidencias de neandertais e de homo sapiens. É un lugar óptimo para poder estudar dentro dun mesmo territorio cunhas condicións e condicionamentos moi semellantes, tendo en conta o que é a variación climática e as glaciacións, que xoga tamén un importante papel, porque muda a fauna e a flora, pero a nivel litolóxico as condicións son as mesmas. E vemos como no Paleolítico Medio satisfacen as súas necesidades cos materiais que atopan nos ríos cercanos e como nos Paleolíticos superiores as comunidades teñen unha maior demanda e van a explorar o territorio e buscar e descubren afloramentos de novos materiais que ata antes non se usaban. Indica unha maior complexidade tamén a nivel das comunidades, a nivel económico, social, tamén cognitivo. E logo a aparición de arte moble. Temos arte moble, por que non arte parietal? Entón, para iso, Covairos estáse a convertir nunha secuencia referente para o estudo paleolítico no noroeste peninsular e está a aportar moitas cousas de cara a comprender o Paleolítico aquí, digamos, casi que converser co mundo cantábrico, que o que estábamos moi aillados e necesitamos ver un pouco por onde nos movemos. E parece, polos dentalions, polos xiles, moitos xiles que atopamos en Monforte, semella que vienen da parte do Cantábrico e demais, que o noroeste peninsular, a parte oriental, participa desa esfera que se ten moi ben estudiada, que é referente no Cantábrico. E nada máis, gracias pola vosa atención.